Portodoson acolleu a entrega dos Premios Barbantia 2025, nunha gala chea de música tradicional e celebración da cultura do Barbanza. O pintor Antonio Pérez, o escritor Manuel Olveira e o Museo Valle Inclán foron os galardoados nesta edición. Esta fin de semana a Portodoson viviu unha noite chea de festa e cultura coa entrega dos Premios Barbantia 2025, nun evento que destacou a vitalidade e o talento creativo do Barbanza. O acto, que se celebrou na Casa da Cultura, converteuse nunha verdadeira foliada, cunha gran presenza de música tradicional da man das pandereteiras Ebora e a banda Suevia, que puxeron o ritmo á celebración. Énchenos de gozo ollar o horizonte co ánimo vizoso dos nosos socios e socias, aos que non deixamos de amosar unha chea de gratitude, así como a todas as persoas que viven este sentimento forte pola cultura, pola arte, pola música e a literatura, pola nosa lingua cada día do ano. E agora, nun anaquiño, os Premios Sereo Barbantia da Cultura na súa 19ª edición. O alcalde do municipio, Luís Soujo, foi un dos encargados de eloxiar a entidade, felicitándoa por levar a cabo unha gala cultural que xa conta con 19 anos de traxectoria e proxección. Presidenta, quero che dar os meus parabéns de toda unha trayectoria, non? Dos Premios Barbantia, do que é Barbantia en sí, porque hoxe aquí en Portodoson celebramos a 19ª edición. Eu sempre digo que cando un proxecto leva 19 anos non é por casualidade, é porque hai un traballo detrás, é porque hai un esforzo, é porque hai un camiño e unha guía a seguir. E iso é porque ti que o dirixes, pois estou seguro que tes un grandísimo equipo, tens as ideas moi claras e con esfuerzo, con traballo, con ilusión e con sacrificio, hoxe podemos celebrar a 19 edición do Premios Barbantia. Os galardoados desta edición foron o pintor ribeirense Antonio Pérez, quen recibiu o premio á traxectoria cultural no Barbanza, o escritor e o crítico de arte Manuel Olveira, recoñecido co Premio de Cultura Galega, e o Museo Valle Inclán, da Pobra do Caramiñal, galardoado cun premio á iniciativa cultural. Durante a entrega dos galardóns, o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, foi quen de destacar o papel fundamental da Asociación Barbantia no impulso da cultura na comarca. Recoñecer a Barbantia que permaneza durante tanto tempo viva, apostando pola dinamización cultural de toda unha comarca, non sin sobrepoñerse ás dificultades que ten manter isto vivo. A gala tamén foi o espazo para a presentación do 8º recompilatorio de A Voz de Barbantia e o 21º anuario de estudos do Barbanza, publicacións que dan testemuño da forza creativa da comarca. Unha noite para celebrar o mellor da cultura galega. A cita estáse consolidando ano tras ano como un referente cultural que segue a sumar enerxía e apoio ás novas xeracións de artistas e creadores.